Grazas, señor presidente. Nos 15 días que transcorreron entre a interpelación que defendín no nome do BNG reclamando un novo e máis xusto sistema de financiamento para a Galiza e a defensa desta moción houbo, felizmente, algún paso na boa dirección. Refírome á aprobación no día de onte no Consello de Ministros e Ministra do proxecto para a condonación da débeda. Quero lembrar que no caso da Galiza, grazas ao BNG, que o incorporou ao acordo de investidura coa particularidade de abranxer tamén a débeda con entidades bancarias e non só co FLA, porque esa foi a incomprensible decisión do Partido Popular na Galiza de recorrer ao sector privado, en vez de facelo con un mecanismo público, implica a condonación, no caso da Galiza, digo, de 4.010 millóns de euros, exactamente terza parte da débeda pública que xerou no noso país a pésima xestión do Partido Popular de Feixóo e Rueda. Mais, a pesar diso, o presidente do Goberno galego, seguindo servilmente as directrices partidistas que recibe desde Madrid, rexeita a condonación da débeda. Rexeita que lle sexan condonados 1 de cada 3 euros en débeda, o que reduciría a partida para o pagamento de principales xuros, que a terceira máis importante dos orzamentos galegos após sanidade e educación, e posibilitaría destinar máis recursos a políticas sociais urxentes, educación, sanidade, vivenda, atención á dependencia, etc. Mais unha vez, o Partido Popular e Rueda demostran que colocan por diante os espurios intereses partidistas que os intereses lexítimos de todos os galegos e galegas. Mellorar a vida das maiorías sociais non lles tira o sono. O desvelo da dereita é tentar voltar ao goberno a toda a custa para intentar tamén beneficiar os de sempre. Mais, se callar, saenlles as contas furadas, polo menos o BNG traballará para que iso sexa así. No entanto, a cuestión da débeda é apenas unha pequena parte do problema. Galiza sofre hoxe un verdadeiro espolio fiscal como consecuencia dun sistema de financiamento caducado, ineficaz e claramente injusto, que nin siquiera pondera adecuadamente factores esenciais para o noso país que encarecen sobremaneira os servizos, como, por exemplo, a dispersión poboacional ou o envellecemento. Estamos a falar, hai que lembralo, de máis de 5.000 millóns de euros, dato de 2022, de diferenza entre o que os galegos e galegas pagamos en impostos e o que o Estado nos devolve pola vía do financiamento. 5.000 millóns de euros. A isto hai que acrecentar o chamado efecto sede, polo que case 4.000 empresas que operan na Galiza, entre elas todas as grandes, as enerxéticas, as de telecomunicacións, as grandes distribuidoras, as bancarias, as grandes e medianas empresas manufactureiras, as construtoras, as do sector extractivista, por ter un domicilio fiscal fora da Galiza, pagan un imposto de sociedades tamén fora, fundamentalmente en Madrid. E aínda un sistema de financiamento local que prexudica gravemente os concellos galegos. En termos per cápita, cada concello da Galiza recibe de media por habitante 50 euros menos que a media estatal. É, por tanto, imprescindible revisar e mellorar o financiamento local e a participación das entidades locais nos tributos do Estado, asegurando criterios xustos que non discriminen ninguén e velando porque os concellos non se vexan na obriga de asumir gastos extraordinarios polos denominados servizos impropios. En todo caso, por esta razón, o BNG reclama para Galiza un novo modelo de financiamento que permita á Administración galega recadar todos os seus impostos, plena capacidade de decisión en materia fiscal e dotarse dunha facenda propia co obxectivo fundamental de que os tributos pagados na Galiza redunden na mellora dos servizos públicos, da calidade de vida e benestar de todos os galegos e galegas. Estamos a falar dun modelo de concerto perfectamente posible no marco xurídico político actual, que de facto está en vigor con evidente éxito nas dúas comunidades autónomas de Euskal Herria e, sen dúbida, sería beneficioso para Galiza. Un sistema no que, aínda descontando a cota que correspondería para sufragar os chamados servizos
comuns ou non transferidos, a Galiza evidentemente sairía gañando. Cada vez que o BNG impulsa este debate saen en tromba os agoireiros de sempre, os profetas da Galiza incapaz e subsidiada a asegurar que o noso país iría á ruína con ese modelo, mas nunca achegan datos económicos que fagan acreditar niso e que desmintan o que o soberanismo galego defende, o que defende o BNG. De facto, hai 15 días nesta mesma tribuna a ministra de Facenda alegou que non estábamos a computar as pensións que cobran os galegos e galegas. Mas, señora ministra, que os galegos e galegas tamén cotizamos á Seguridade Social, que as pensións non entran pola vía do financiamento, polo contrario, saen do esforzo e do traballo da nosa xente. Mais calquera argumento parece que vale para tentar manter o mito dunha Galiza incapaz, por si propia, subsidiada, que vive da caridade de España. E nada máis falso e máis lonxe da realidade. De facto, é xustamente ao revés. España vive, en boa parte, tamén do espolio da Galiza, sexa este fiscal, do noso aforro eléctrico ou dos recursos que non están a reverter adecuadamente na mellora da calidade de vida e benestar das clases populares galegas. Nós temos plena confianza no noso pobo e por iso tampouco non temos ningunha dúbida de que autorresponsabilizarnos do noso futuro é o mellor que podemos facer. Tamén, no inmediato, no ámbito fiscal, ter a chave do noso diñeiro para poder empregalo no desenvolvemento social e económico do noso país sobre a base das súas inmensas potencialidades. Galiza debe ter capacidade, debe ter tamén a facultade normativa e responsabilidade fiscal sobre o conxunto dos impostos soportados pola nosa xente para garantir a consecución dos principios de xustiza, proporcionalidade e progresividade fiscal, porque ese é para nós tamén un objetivo fundamental, apostar por un sistema tributivo, finalizo, señor presidente, un sistema tributivo máis xusto, equitativo, redistributivo, que faga realidade o principio de que contribúa máis quen ten máis capacidade económica. En definitiva, estamos a propor acabar cun sistema inxusto que posibilita o espolio que lastra o noso desenvolvemento porque apostamos por tomar as rédeas do futuro nas propias mans, a comezar pola chave do noso diñeiro e dos nosos impostos, como, sen dúbida, aspiran a facer todos os povos do mundo. Moito obrigado.